Hoxe o noso Señor explícanos que a relación tan intensa de amor que quere ter con cada un de nós é como se quixera casar con nós. O Señor sale aquí no Evanxelio dicindo: envío a meu fillo a casar con vós que sode la Iglesia, con cada un, pero en algo particular. Pero temos un problema con esta boda. Voulles explicar. Con permiso, me suxeita aquí. E don Carlos, que sempre me axuda un montón. O problema coas bodas é con decirnos: oh, tedes unha invitación para unha boda tremenda, increíble. Pero claro, mentres estamos nesta terra, poñas aquí un poquinho don Carlos, que hoxe está en América, salimos, non o vemos. Como que boda? Unha boda do Señor con nós, ébola, problemas, guerras, enfermidades. Como é posible? Moitísimas gracias. E o levar así un pouquiño os ollos, simplemente cos sentidos da fe, é difícil que nós creamos esta palabra que o Señor nos envía, pero é verdadeira. Por eso nos pide o Señor o domingo unha gran confianza nel. Fíxense que querer unha boda con nós significa, como eses principios cando se contrae matrimonio: só contigo, pobo meu, para sempre, pobo meu, dándoche todo, pobo meu. Necesitamos saber e recordar que o Señor ten un amor que non ten parada, que quere dar froitos con cada un e cada unha de nós. E iso é o bonito que encontramos nel. Ademais, acabamos de ver, que a boda debe ser increíble, aunque non a vemos agora, que en plenitude despois debe ser como as bodas de Camacho, según nos di a primeira lectura, porque mira que nos fala aí dun como vai ser ese convite, con viños, con manxares, con non sei que, pero ademais o importante é que estamos xuntos e con quen estamos no banquete. Fíxense, San Pablo dáse conta deso perfectamente nesta lectura, porque di que o que lle gusta, estea en fartura ou estea en carestía, é estar con quen está ali. Eu chego aquí á miña casa, descanso, e ademais outra cousa, a igrexa, que sodes vós, axúdame a min cando eu teño un apuro. Aí sí que estou ben eu nesa boda, nese banquete, porque me sinto como na casa, me sinto acompañado, pacificado, tranquilizado, reposto nas miñas forzas, que hai casas nas que non se pode repoñer forzas e un non quere ir, pero na casa onde está celebrándose esta festa, esta boda a que o Señor nos invita, aí disfrutamos. E é o que a nosa alma anceia e desexa profundamente, por eso non estamos tranquilos hasta chegar ali. E despois, quizá, hai outra cousa que nos temos que dar conta. Que pena que moita xente non acepta a invitación á boda. O Señor dio con moita pena neste Evanxelio, porque se dá conta de que buscamos a veces outros intereses que non son os que enchen o noso corazón. A min chamoume moito a atención unha vez unha historia que me contaron, non sei se foi verdade ou non, pero era realmente increíble, non? Un señor que iba polas aldeas preguntando a ver se había un secreto para vivir moitos anos. Entón encontrouse ali 2, 3 personas que viviran moito, non? E preguntoulles: oiga, viu así un que lle parecía moi maior, e dixo: oiga, e usted como fixo para chegar a tan maior? Dixo: moi fácil, hombre, eu teño un secreto. E cale? Eu que como moita cebola, iso é bárbaro, porque a cebola préstame, fíjese tal, a donde chego. E cantos anos ten usted? Eu teño 105 anos. Dios mío, isto debe ser un remedio moi bo. E acercouse a outro que ainda lle parecía máis maior. Dixo: e usted cal é o seu secreto para chegar a tan maior? O meu é o allo. O allo tenche unhas propiedades, isto é terrible, tremendo, non sei que tal. Que ben, pois está usted. E cantos anos ten usted? Eu teño 115 anos. Isto funciona. E ainda encontrou outro que lle parecía moitísimo máis maior. E dixo: teño que preguntar. Oiga, e usted cal é o seu secreto para chegar así? Estaba todo un corvadillo, para chegar a tan maior. O meu secreto, o meu secreto. Mulleres, viño, comelladas, non paro, pim pam, pim pam. Pois carai, debe ser. E cantos anos ten usted? 23. Todo desfeitiño xa. Eso é o que non pode ser no noso corazón. É un conto, simplemente. Pero cantas cousas pensamos que nos enchen, vivimos a toda velocidade e realmente non son o secreto da boda do que o Señor nos quere invitar. Vamos a poñer todo o noso corazón en darlle as gracias porque nos invitou, pero en preparar o noso camiño, porque fíxense, temos unha porta antes dese banquete, é a Eucaristía. Xa nos vai dando unha pista en que teñamos os ollos así cunha venda, sin ver de todo, do amor que el nos ten. Preparémonos de verdade, axudando os demais a ese camiño, porque moitos non o darán encontrado se nós non lle axudamos.